Estou entrando. 4 de agosto e na parte resolutiva temos a aprobación da acta da sesión do 8 de xullo de 2026. PSOE? A favor. BNG? A favor. Sí, a favor. Por unanimidade. Segundo punto, aprobación da acta da sesión do 15 de xullo de 2026. María? Sí. Iria? A favor. Ribeiro, tamén. Por unanimidade. Terceiro punto, recoñecemento extrajudicial de crédito. Sí. Será isto? No, soy yo, Pablo, el ordenador. Baixo yo aquí o volumen. Baixo yo o volumen aquí, vale. Vale, perfecto. Agora, sí. Bueno, temos dous recoñecementos extrajudiciais de crédito. Marilu, non sei se os podemos, ou se queredes votalos conxuntamente ou por separado. Conxuntamente, sí, BNG? Por Ribeiro? Vale, pois ten a palabra o tenente alcalde Martín Vale. Buenas tardes a todos e a todas. Como no pleno anterior, teremos o reconocimiento extrajudicial de crédito ás facturas correspondentes ao suministro de electricidade, xa que se venceu o contrato que estaba en vigor e que non se renovou, polo cual ahora mismo, hasta que non teñamos unha nova contratación, que en principio vai ser a través dunha empresa de servicios enerxéticos, as facturas teñen que vir a aprobarse mediante recoñecemento extrajudicial. Son facturas correspondentes aos meses de maio e de junio, bueno, o período que comprende esos 2 meses, mitad de maio e junio. O primeiro dos reconocementos, o que corresponde ao número de expediente 6494, é por un importe de 21.370,02. E o segundo dos expedientes é por 21.085,91. Son facturas de abril, maio e xuño, ese período temporal. Partido Socialista. Hola, boa tarde a todos e a todas. Pois tal como ven de apuntar o teniente alcalde concelleiro de Facenda, pois un total de 206 facturas en dúas partidas, en este caso, dous expedientes, un total de 42.455,93, nós imos votar a favor. En este caso, pois, dicimos que é o sexto recoñecemento extrajudicial de crédito destas facturas, dado que, como ben apuntou, pois, hai uns meses venceu o contrato que había a través da FEMP, non se renovou ese contrato, por lo tanto, pois, a empresa de suministro de enerxía, pois deulles unha empresa de último recurso, creo que se chama, non? Neste caso, estamos na situación que estábamos no pleno anterior. Nós, de feito, naquel pleno, cando se aprobaron as outras 4 reconocimientos extrajudiciais por estas facturas, en este caso, non preguntamos porque a licitación aínda non estaba conquerida, nin presentada, nin aprobada. Entonces, tal como nos expresamos na Comisión Informativa de Facenda da pasada semana, pois nós queremos saber en que fase exacta se atopa neste momento o expediente, se están emitidos os informes preceptivos de intervención da Secretaría Municipal ou se existe algún reparo técnico, económico e xurídico que este impedindo a súa aprobación. Ou, neste caso, por contra, cal é a razón real pola que despois de varios meses anunciando que o expediente estaba prácticamente rematado, aínda non se levou á Xunta de Goberno nin se publicou. Entón, se nos poden contestar, gracias. BNG. Grazas, boa tarde. Pois, nada, volven a vir a pleno facturas de enerxía porque non cumplen coa normativa de contratación, como ben acaban de dicir, porque o servizo
a licitación logo da empresa de servizos enerxéticos continúa sen facerse. Entón, bueno, para entender un pouco como se chegou ata aquí, sí que nos gustaría facer unha cronoloxía dos feitos, insistir un pouquiño máis, en que o goberno do BNG deixou avanzado este expediente para a súa licitación. O Partido Popular naquel momento decidiu mudar de empresa porque, segundo dixeron, non lles inspiraba confianza a contratada polo BNG. E nós a estas alturas, un ano e medio despois, preguntámonos que confianza lle inspira este goberno do PP a Viveiro, porque nin lles valeu a empresa contratada polo BNG nin as outras 5 que figuraban no expediente que tamén presentaron presuposto no seu día. De 6 empresas con experiencia no sector e cunha traxectoria consolidada, non lles valeu ningunha. E a quen contrataron? Pois a outra totalmente diferente, sin experiencia en servizos enerxéticos, o cal moita confianza pois tampouco nos dá. Esta empresa, pois, ao non ter experiencia en servizos enerxéticos, tivo que subcontratar a súa vez a outra empresa que si que tivera, claro, o que supuxo o encarecemento do custo para as arcas municipais. Non sei, isto á veciñanza se lle inspira confianza. Pero é que sume e segue, é que estamos a falar dunha empresa, como dicía, sen experiencia, vinculada a unha persoa que foi destituída de Agader e investigada por suposta prevaricación na concesión de subvencións. De verdade, iso lles inspira máis confianza que calquera das 6 empresas que xa figuraban no expediente, e non lles valeu ningunha. Pero ainda hai máis, é que o Partido Popular volveu a gastar cartos públicos prometendo un aforro importantísimo, e aí chega a primeira grande mentira do PP de Viveiro. Despois de todo ese gasto a maiores, trouxeron a pleno para aprobar hai uns meses exactamente a mesma estrutura de custos que xa elaborara durante o goberno do BNG. É dicir, pagouse 2 veces polo traballo que xa estaba feito. E a segunda grande mentira foi anunciar que a licitación estaría lista antes de marzo de 2026, cando sabían perfectamente que non reservaran nos orzamentos ningún só euro para facela posible. Sen consignación orzamentaria non poden licitar, sabíano e anunciárono igual, porque iso é o que fai o Partido Popular. Anuncios, propaganda, con mentiras e con enganos e con a absoluta falta de planificación. E despois falan vostedes de falta de confianza. Pero que confianza podemos ter a veciñanza de Viveiro no Partido Popular? Grazas. Por Ribeiro. Ben, boa tarde a todos e a todas. Nosotros vámonos remitir ao manifestado no pleno anterior, que viñeron os outros 4 recoñecementos, e o que manifestamos naquele pleno, que sí que concordamos co expresado aquí hoxe pola intervención do desuso no PSOE, en que, evidentemente, canto antes se solucione esta contratación, pois mellor. O noso voto vai ser a favor. Partido Popular. Ben, as persoas que asististeis á comisión sabedes que na comisión se explicou con máis detalle cal era a situación no que se atopaba a licitación, a preguntas de Suso, ademais. Trasladou a pregunta de como se atopaba e xa se dixo naquele momento que bueno, a situación do Concello conocémola todos, non? Temos un presupuesto moi condicionado. Se vamos a histórico, aquí hai moitos historiadores nos portavoces. Sabemos históricamente cales son as limitacións presupuestarias do Concello de Viveiro, que son moitas. Estamos ante un escenario inflacionista, como se explicou ali, o que implica non só este contrato, sino que outro contrato que pode ser o da guardería, como vai ser o do lixo, como vai ser tamén non é un contrato, pero un coste que nos ven indirectamente imputado e obligado con a actualización dos salarios, que é un importe moi elevado e que hai que reflejar no presupuesto do ano que ven, pois todo iso sumado fai que estamos falando dun contrato que vai ser o máis grande da historia do Concello de Viveiro, que vai a condicionar a Viveiro durante moitos anos. O fai Gaxán, Pericán ou calquera, a empresa mellor do mundo como Bloque seguramente seña de Carballo, esa ou outra, e seña cal seña vai estar condicionado o orzamento durante un número de anos moi elevado. Iso implica que
para sacar a licitación temos que ter seguridade de que se vai poder e que non vai a condicionar o futuro próximo das contas do Concello. Cando fixen esas declaracións, tiña confianza de que se iba a facer. Eu entón non me a culpa, porque lógicamente non é prato de gusto traer reconocimientos judiciales, non é a nosa forma de traballar, nin é o que desexamos. Ahora ben, isto é un traballo conxunto e os técnicos teñen que aprobar a licitación do contrato. Estamos traballando para facer un avance do orzamento que soporte este contrato e facelo con garantías. E se demora un pouco máis do que tiñamos previsto nun primeiro momento para poder sacarlo con garantías. Simplemente eso, se explicou tamén isto na comisión. Simplemente facer unha último, volvo a insistir, eu non confiaba na empresa, en un momento descalifiquei as persoas que estaban traballando na empresa, cousa que a portavoz Iria Cotelo fai con nombre e apellidos descalificando unha persona que non ten ninguna condena, que o denunciaría no seu día, non digo que non, como denuncian a moita xente, a xente que traballa e que fai cousas expón a denuncias, que eu sepa, esa persona non está condenada, usted xa está condenado e non ten a valentía cando está enfrente dela de decir o mismo que dice aquí cando non está presente. Eso é de cobardía, de personas cobardes. E se queda retratado cando se actúa desa maneira. Usted sabrá. Partido Socialista. Bien, pois, incidindo un pouco, quero dicir o mismo, en este caso, todos sabemos, os que estamos aquí, xa levamos varios anos na Corporación Municipal, sabemos que o Concello sempre tuvo un presuposto axustado, axustadísimo. Por outro lado, todos os anos, lóxicamente, hai que actualizar os salarios, porque así o dice o Goberno de España, mande que mande, pode subir máis, pode subir menos, pero ao final hai que actualizar os salarios, e o tema da aprobación da RPT era de obligado cumprimento pola normativa que había. De feito, celebramos que este contrato non afecta solamente ao suministro eléctrico, trátase dun contrato de servizos enerxéticos que inclúe tamén o mantenimento do alumiado público, das instalacións de iluminación dos edificios municipais e o conxunto das prestacións asociadas, en este caso, ao que se leva ahora tan de moda, que é a eficiencia enerxética. Como se suele dicir, en este caso, pois casarse para varios anos, non vai ser un contrato de 3 anos, nin de 4, nin de 5, polo menos estábanse falando de 15 ou 20, me parece, non? Entendemos que é un contrato desta importancia, requiere un traballo riguroso, estamos totalmente de acordo, pero creemos, en este caso, que por parte do Goberno habría que ofrecer algunha explicación máis do motivo do atraso, xa que mentres a licitación non se resolva, pois seguiremos recorrindo a esta fórmula para a aprobación das facturas, que son tamén, lóxicamente, de obrigado cumprimento, porque a corriente suministrará. Co cal, en este caso, pois eso, tal como apuntaba Manolo Galdo, pois canto antes se faga, mellor para todos. Non máis, gracias. Venega. Grazas. Bueno, cada un califícase a si mesmo, non? E o tenente da alcaldesa tende moito a calificar, sobre todo a portavoz do BNG, como historiadora, como cobarde, como... E aquí a portavoz do BNG non califica. Aquí a portavoz do BNG o que fai é relatar feitos totalmente constatables, que se poden comprobar. Fixeron un cambio de empresa? Fixérono. Contrataron a unha empresa que non tiña experiencia en servizos enerxéticos? Fixérono. Esa empresa que non ten experiencia, que non quixeron as que tiñan experiencia, que eran 6, quixeron a que non tiña. Os motivos non os sabemos, porque a día de hoxe ainda non deron ningún tipo de explicación. Malia que as levamos pedido, E resulta que, ademais, para máis inri, esa empresa sí está vinculada a unha persoa que foi investigada, que o dixen ben, foi investigada por prevaricación. Nin a condenei, nin dixen que estuvera condenada. E dixen, eso foi, é un dato constatable? Sí. É un dato constatable tamén que foi destituída da Gader? Sí. Todo o que dixen son feitos totalmente constatables. Nin cualifico, nin acuso, nin condeno. O único que sí que se pode afirmar aquí é que levan 1 ano e medio. Van facer no goberno municipal o mismo que leva o BNG e non houbo ningún só avance. Na licitación da ESE o que fixeron foi entorpecer totalmente o procedimento.
E ademais, no BNG, aí atrás, hai uns meses, tiñamos acceso aos expedientes que logo entendo que se fixeron cambios e que foi denegado e que nos gustaría, por favor, que se volvera a acceder nun proceso de total transparencia para saber e entender ben, non só na comisión, sino vendo os informes e os documentos que pasa con esta licitación que non vai adiante. Grazas. Por Ribeiro. Nada máis. Bueno, solamente decir dúas cousas. A señora portavoz do BNG está obsesionada comigo, porque eu non falei hasta ahora, non falei. E dixo que eu lle chamara historiadora... Entendiste mal, Martín. Cobar. Fuixes tú, porque eu non fixe nada. En todo caso, eu corroboro, sí que o dixo Martín, eu corroboro que di Martín, eres cobarde. Porque sempre estás amenazando, sempre estás difundindo, sempre estás trasladando a idea de que todos a xente que malversa, que di, que fai oscurantismo, é unha catástrofe, porque todo o que sale de vos é catastrófico, como así é. Pero o que sodes cobardes, porque se eu sei que alguén está cometendo algunha infracción, a miña obriga é denunciar. E ti, si dices, porque eres cobarde, porque aquí ves e solapadamente falas dunha persoa con nomes e apelidos, e con infundios, porque non están constatados. Así que eu invítolle para isto e para outras cousas das que está a dicir por aí, que vai a donde ten que ir, pero non porque é cobarde. E despois de todo isto pasamos a votación, vale? Votos a favor? Por unanimidade. Quinto punto, proposta para a designación das festividades locais. As propostas, bueno, este ano non teñen moito que buscar. Son o martes de Entroido e o luns 16 de agosto, día de San Roque. Bueno, a comisión xa foi dictaminado por unanimidade, non sei se queredes volver a votar ou non, ou se alguén propón outra cousa. Por unanimidade, sí. Sí, claro, para o ano 27. Por unanimidade, entón, Mariluz. Segunda parte de control, de acción de conta de resolucións da alcaldía e, no segundo punto, rogos e preguntas. Partido Socialista. Hola, boas tardes a todos e a todas. O Grupo Municipal Socialista traslada ao Pleno a preocupación dos veciños e veciñas da parroquia de Vieiro por o estado de conservación e mantemento de diferentes instalacións municipais. Nas visitas realizadas pudemos comprobar diversas deficiencias que afectan ao campo das Douradas, aos seus vestiarios e ao parque infantil do Souto da Feira, ao entorno destas instalacións. Os vestiarios presentan portas deterioradas con paneis rotos, unha situación impropia dunhas instalacións deportivas municipais e que requere unha actuación de reparación para garantir a súa conservación e seguridade. No parque infantil, nos nosos arredores, obsérvase unha evidente falta de mantemento, con zonas de terra, céspedes moi deteriorados, acumulación de vegetación e unha imaxe de abandono que non é o que merecen os nenos e nenas nin os veciños da parroquia. Do mesmo xeito, nas marxes noiros próximos ao campo deportivo existe abundante maleza e vegetación sin limpar, mentras que noutros puntos permanecen depositados materiais e epeiros deteriorados a imaxe do recinto. Ademais, queremos chamar a atención sobre o feito de que non aparcadoiros do campo das Douradas permanecen almacenadas
hai tempo numerosas tubaxes de gran diámetro, ocupando unha parte importante do espacio destinado ao estacionamento. Desconocemos se corresponde a unha obra municipal e se forman parte de algún proxecto futuro e cal é o motivo polo que continúan depositados nese lugar. Ademais, hai montóns de terra que están almacenados no sitio de dentro de moi pouco será o sitio da festa e tamén pensan repoñer o poste de cemento que quitaron, que estaba roto, tamén reposición da rede nese espacio. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista formula o seguinte rol: que se proceda á reparación inmediata dos vestiarios do Campo das Douradas, que se leven a cabo tarefas de limpeza, desbroce e acondicionamento do parque infantil, dos noiros e do no conxunto do recinto, que se retiren as materiais e obxectos almacenados que non deben permanecer nese espazo, e que o Goberno Municipal informa ao Pleno de cal é o destino das tubaxes depositadas no aparcadoiro, a que obra ou proxecto corresponde e por que motivo levan tanto tempo almacenadas nese lugar, indicando tamén cando está prevista a súa retirada. Gracias. Moi boas tardes a todos. Pois mira, as tubaxes e o montón de terra que hai ali, eso é da Comunidade de Montes, que están a facer o aparcamiento ao lado do cementerio. Eu non sei que queren que faigamos, se se multan, que lles dicimos, porque, a ver, eso é da Comunidade de Montes, non é do Concello, están a facer unha obra para a mellora dos veciños e veciñas de Vieiro. E despois díceme dos vestuarios, eso foi vandalizado, xa estamos para, como se vandalizou tamén os baños do Parque Pernas Peón, mas o seguinte parque, que tamén nos romperon a porta dos baños, todo foi seguido, foi ese fin de semana, este xa foi anteriormente, xa dimos parte ao seguro. Estame dicindo aquí tamén do Parque dos Nenos. Isto, o Ayuntamento xa iba a facer, pero isto non é propiedade do Concello. Esta parcela. A parcela do Concello que temos en propiedade é do Campo Municipal As Douradas. O do parque, non. Seguímoslo rozando, eu non veixo que haiga moita maleza, o único que veixo aí é un carrito, que debe de ser dun veciño de Vieiro máis desbrozadoras. Diráselle que se saque todo de aí, que parece que ten un almacén, pero tomaremos nota destes puntos. O poste que se quitou vai se repoñer. Vai se repoñer? Non, aí vai se poñer unha barandilla para que vai romper. Se se pon, vai se romper outra vez cos camións das orquestas. Entonces, o que decidimos de poñer unha barandilla para que os camións das orquestas pasen. Senón, todos os anos vamos ter a problemática, romper o poste. E non estamos para gastar. Moi ben, moitas gracias. Boa tarde outra vez. En este caso, nós tamén sufrimos actos de vandalismo nos anteriores gobernos. Nadie se está botando a culpa a ustedes, senón a xente que é así de incívica, parece que o público pois que o paga solo os que están no goberno. O público pagámoslo todos os ciudadanos, ao mellor os que fan os actos tamén, pero bueno, cada un. Este rogo é sobre o lamentable estado no que se atopan os servizos públicos do Parque Pernas Peón e o Estanque dos Patos. Queremos trasladar a nosa preocupación polo estado no que se atopan os aseos públicos do Parque Pernas Peón. Como se pode comprobar nas fotografías que achegamos, as instalacións presentan numerosas pintadas e actos vandálicos que deterioran gravemente a súa imaxe. Evidentemente, estes feitos non son responsabilidade do Concello.
senón de quen leva a cabo este tipo de actuacións incívicas que prexudican un espacio público do que disfrutan veciños e visitantes. Non obstante, si é responsabilidade do Concello velar polo que o estado de conservación das instalacións municipais e actuar con diligencia cando se producen este tipo de danos e manter os espacios públicos en condicións dignas de limpeza, orden e mantenimiento. Descoñecemos se o Goberno municipal é coñecedor desta situación, pero consideramos que a imaxe que ofrecen estes aseos é impropia dun parque público tan utilizado por familias, nenos e persoas maiores. Noutro orde de cousas, o pasado martes, mentre a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, visitaba Viveiro para inaugurar o refuxio climático e inclusivo da Praia de Covas, que recoñecemos que é unha boa actuación, a poucos metros permanecía unha situación que dificilmente pode pasar desapercibida. En este caso, o estanque dos patos do parque presenta un estado lamentable, moi pouca auga, uns 4 dedos aproximadamente, suciedade acumulada, algas e o mesmo un pato morto flotando que, según nos trasladaron varios veciños, leva varios días ali sin retirar. Daquela, cando eu saquei a foto, estaba ali, despois supoño que o retiraría. As imaxes falan por si solas e evidencian unha falta de mantenimento impropio dun espacio público tan visitado por veciños e turistas. Ademais, son numerosos os cidadáns que nos comentan que os patos se achegan continuamente ás persoas na procura de alimento, reflexo do abandono que sufre este recinto, que sabemos que están pasando facturas de comida que entendemos que lle la levan. Pero claro, os comedeiros están na auga sempre, dados volta. Con lo cual, o mellor hai que buscar un sistema de comedeiros que lles permita que non se verta o pienso. Desde o Grupo Municipal lamentamos que, mentre se organizan actos institucionais, se descoiden cuestións tan básicas. Por iso, presentamos este rogo para que o equipo de goberno actúe con urxencia, retire o animal morto, que supoño que xa o retirarían, limpie o estanque, repoña un nivel adecuado de auga, establezca un mantenimiento periódico que evite que esta situación volva a repetirse e tamén, con maior brevidade posible, proceda á limpieza das pintadas e restauración dos danos existentes, adoptando, ademais, as medidas de prevención e vigilancia que consideren oportunas para evitar que estes actos vandálicos volvan a producirse no futuro, garantindo así que os aseos públicos permanezcan en condicións axeitadas de uso e de imaxe. As fotografías que acompañan esta reclamación evidencian o estado actual do estanque e dos servicios públicos e fan innecesaria calquera outra explicación. Gracias. Como ben di, o das pintadas xa se vai a pintar todos os baños outra vez, que xa é a terceira vez que se pinta, e voulle comentar, pasounos co seguinte baño que hai ao final do paseo marítimo, do parque dos nenos pequenos. Eran dúas rapazas, a patadas ca porta, e gravándoos, un veciño estaba gravando desde a súa ventana. Vale? Foi a policía, falou ca rapazas, chamaron a nai e sabedes a contestación que deu a nai? Estuvo todo o día comigo, miña filla non puido ser. Pero a mãe sabes o que pasaba? Que non sabía que a gravaran. Eso é o que pasa neste pueblo. E si, que temos poucos recursos, sabémolos todos, pero ainda encima, se estropeamos o pouco que temos, o do estanque, o problema que temos é que secou o río. Mañá, o estanque limpiouse antes do rezo, que se limpiou, foron os de jardines, mas os fontaneros limpiaron outra vez. Mañá iremos outra vez limpiar e botaremos auga co camión de bombeiros, porque o problema que temos é que o río secou. E o problema que ten o estanque, volvemos a repetir, non é que non limpiar este goberno nin o anterior. O que pasa é que ese río é auga estancada. Non é unha auga que corre seguido dun río natural. Eso é un río de auga estancada, auga sucia. Moi ben, pois moitas gracias pola explicación. Efectivamente, xa digo, nadie estuvo botando culpa a vostedes, vale? Pero vamos a partir desa base. Pero quero dicir, no tema do estanque, porque a nós tamén nos pasaba, de cada pouco había que ir limpiálo, sabemos que este ano, ca seca que hai, o río xa leva pouca agua normalmente, e agora leva moita menos, en este caso, igual había que estudiar un sistema de movimento de auga para que houbera sempre unha auga estable, ainda que correra para salir porque senón desbordaría cando leva moita auga, pero digo algún tipo de sistema, porque eu creo que os hai, e polo menos porque os pobrillos dos patos, mi madriña. En este caso, xa sabemos que se limpou, antes do resto, xa sabemos que se limpou, efectivamente. De feito, nalgúna páxina das redes sociales, sale así de cada pouco, cando hai alguna historia, e efectivamente, reconoceron que estaba mal e puxeron ben, pero agora volve a estar mal. Do pato morto non me dixo nada, entendo que o xogaría.
Digo, non sei, por eso pregunto. Bon, non o dixo. Vale, pois moitas gracias por a explicación. Bueno, vamos co último presentado. Logo temos un rogo oral, pero co presentado. En este caso, sobre o estado de limpieza e conservación do núcleo da Atalaya de Celeiro, que xa sabemos que, efectivamente, despois de que nós sacamos isto nos medios de comunicación, porque para esperar ao pleno pois, iba a ser moi tarde, como tiñamos feito, por eso presentamos no pleno, xa sabemos que estuveron ali, pero os veciños ainda non están contentos. Vale. Entón, en este caso, denunciábamos eso nos medios de comunicación fai un par de semanas o abandono da Atalaya en Celeiro. É certo que, tras aquela denuncia, o Goberno Municipal levou a cabo algúns traballos de limpieza e recoñecemos ese feito. Porén, a actuación quedou incompleta, así nos lo seguen trasladando os veciños e así pudemos comprobarlo de novo, xa que aínda quedan zonas con abundante maleza e espacios que precisan un mantenimento máis exhaustivo. Desbrozouse unha zanxa ao pé da celosía do muro, o sea, donde se apoian ali os veciños e as veciñas para mirar ao muelle, e casi non se ve o muelle, porque desbrozaron máis ou menos 1,5 metros aproximadamente, pero toda a maleza ainda sigue por ali. Nós, cando estábamos no goberno e desbrozábamos, botábamos un pouco máis para baixo. Sí, non hai barranco ainda falta bastante para o barranco. En este caso, eso, os peldaños das escaleiras de acceso, o único acceso de escaleiras que é a Atalaya, vindo da rúa Atalaya, pois tamén, en este caso, pois ainda se encontran sin reparar. Canto nos queimaron a nosotros polo calexón de Cachoche, mi madriña do Ceo, veu o calexón de Cachoche 10 veces ao pleno. En este caso, rogamos ao Goberno que complete os traballos pendientes da Atalaya para que ese espacio quede nas condicións que merece un lugar tan emblemático de Celeiro. Do mesmo xeito, queremos coñecer que previsións ten o Concello para actuar no grupo de vivendas, en este caso, onde tamén os veciños veñen denunciando un importante incremento de vegetación e unha evidente falta de mantenimiento das zonas comuns. Entendemos que o mantenimiento periódico destes espacios é fundamental. En este caso, habían anunciado o ano pasado que o ano pasado, como tuveron pouco tempo, normal, un pouco máis, porque levaba pouco tempo no goberno, cando veo o brao para o tema dos desbroces, que este ano iban a ter un plan de desbroces. Non sei se está feito ou non, por iso preguntamos se efectivamente o teñen ou non. Gracias. Aquí, como a ben dice das escaleiras, que nosotros non mantemos a Atalaya. Home, nós cando este goberno, cando chegou, levaban máis de ano e medio ou 2 esperando a que amañara desas escaleiras na Atalaya. Este goberno chegou e aos 4 meses arregláronse as escaleiras da Atalaya. É verdad, sí, é verdad. Outro tema da Atalaya, puxemos señalización nova en todas as calles da Atalaya, que eran o que nos pedían os veciños. Díceme que só se desbrozou unha franja, desbrozas o mismo que se desbrozaba antes. O Concello que non vai facer é desbrozar fincas privadas, porque entonces todos os veciños nos chamarán desbrozar a miña finca, lógicamente, non? Todos o farían. O muro, do muro para dentro do Concello, do muro para fora é privado. Notificouselle aos veciños. Notificámoslo a Portos, todo o balao que o ten que limpiar. Da igual que señan dun color que señan de outro. Nosotros notificamos a todos. A Portos de Galicia. As zonas comunes que están sin desbrozar, que tuvemos un fallo, eu cando teño un fallo reconozco, e se teño que pedir disculpas aos veciños, pídoas. Que se nos pasou do parque, sí. Que se nos xuntaron varias baixas, sí. Eso non é disculpa. Os veciños temos que ter os espacios limpios. Teñamos 10 baixas, teñamos 15, teñamos 5. Se teño que pedir disculpas, pídoas. Pero que tampouco hai que ser algo coherentes. Cando vostedes foron facer estas fotos, xa estaban empezando pola panadería de Celeiro. Non me sale o nombre da calle, por riba, na entrada da Atalaya. Casa Nova, gracias. Estaban empezando a desbrozar. Pero sei no eu, que eso sí que o levo controlado. Perfecto, pero quero facer varios apuntamentos. Primeiro, o tema das escaleiras, nós non arreglamos porque foi provocada por un vehículo. Estaba o seguro polo medio. E os técnicos do Concello nos dixeron que hasta que estuvera aclarado o tema do seguro que non podíamos tocar a nada. A nada. Ustedes cansaronse de ir ali a sacar fotos. Me parece ben que estamos na oposición, e agora na oposición estamos nós. Con lo cual, en este caso, nos comentaban os veciños que antes estaría mal, pero ahora estaba peor.
nos dixeron, porque o parque, aqueles dous bancos que ten o parque, non se sabía se era un parque, se era, non sei. E por outro lado, en este caso, dice usted fincas privadas, nadie está falando de fincas privadas. Estamos falando do balaústre para fora. Aí non hai fincas privadas, aí nadie ten ningún tarreo. Eso entendo que pode ser de portos, igual, non sei, hai que comprobalo. Pero o que lle podo dicir que o concelleiro de Medio Ambiente e Medio Rural e Obras que tuvemos nosotros no equipo de goberno do Partido Socialista encargábase de que os veciños da Atalaya tuveran vista para o muelle, porque outro día estuve mirando e non ve. E xa sei que agora non é tempo como se dice, de podar os árboles, pero os árboles aqueles, mi madrilla, tropeza a xente con eles cando vai andando por ali. Eso é evidente. Entendo que este ano, cando toque o tema da poda, lle tocará a eles. Nada máis, por eso. Vale, ok, gracias. Da outra vez, cando falamos da poda, dixemos que quedaba pendiente a Atalaya, o Chao, toda a reta dende Celeiro a Viveiro e toda a reta de Cantarrana hacia Covas. Queda moito pendiente. Pero este inverno vamos podar. Benega. Grazas. O primeiro rogo é sobre o punto limpo, que durante os últimos meses veu incrementados os actos de roubo e vandalismo nas súas instalacións, o que ocasiona prexuizos non só nas propias dependencias municipais, senón tamén ao persoal que presta o servizo ao haber dificultado o desenvolvemento do seu traballo. O caso máis visible produciuse aproximadamente polo mes de xaneiro, cando a oficina apareceu completamente destrozada, e dende entón o Goberno Municipal non adoptou ningunha medida para evitar que estes feitos se repitan. Do mesmo xeito, resulta preocupante o estado no que se atopa a zona de recollida de poda, que é unha ampliación das instalacións que executou o Goberno do BNG, e na actualidade, tanto a explanada como o camiño de acceso ao contenedor destinado á recollida desta poda permanecen totalmente cubertos de ramas que non foron retiradas, impedindo o acceso e o uso desta área do punto limpo. Por todo o exposto, o que rogamos é que se proceda de inmediato á retirada da poda acumulada na explanada e no acceso ao contenedor, garantindo o correcto mantemento desta zona e que en coordinación coa empresa concesionaria adopten as medidas necesarias para previr novos actos de roubo e vandalismo nas instalacións, valorando, entre outras actuacións, e tan só unha idea, as cámaras de videovigilancia ou calquera outra medida que contribúa a reforzar a seguridade e a protección das persoas e das instalacións. Grazas. Ben, a ver, que non se puxeran as cámaras non significa que non fixéramos nada. O punto limpio de Viveiro, unha cousa que moita xente non sabe de Viveiro, é que non ten energía eléctrica. O sea, o punto limpio de Viveiro non ten suministro eléctrico. Non ten agora, non ten cando a súa compañeira era a concelleira de Medio Ambiente, non había antes cando o concelleiro de Medio Ambiente era o compañeiro de Suso, non había antes cando gobernou o Partido Popular. Non houve luz nunca na historia do punto limpio de Viveiro. Polo cual, está a merced de todo tipo de roubos, que a xente, non só roubos, senón que depositan residuos de maneira descontrolada e todo tipo de actuacións indeseables e que tratamos de corrixir. Gracias a unha gestión que fixemos, seguramente vai haber luz en pouco tempo. Cando haya luz, se dará de alta a instalación de luz e se instalarán as cámaras, porque as cámaras que eu sepa, polo menos na miña casa, funcionan con energía eléctrica. Non hai outro sistema para funcionar as cámaras de seguridade, senón é con suministro eléctrico. Entonces, hai que empezar a casa polos cimientos, non polo tellado. Hai que ter energía eléctrica, despois habrá cámaras, polo que nos explican en outros sitios, en outros puntos limpios, as cámaras actúan como medida disuasoria e se evitan roubos, sobre todo de chatarra, que son super habituales nos puntos limpios, porque os amigos do ajeno van ao fácil, e o fácil é roubar a chatarra e depois a vender os gestores de residuos. Entón, punto número 1, para acabar con esta situación indeseable e que non queremos que pase e que haya o mínimo control, instalación de cámaras. Para iso, a línea, que é o motivo polo cual non hai luz, a línea que leva o suministro eléctrico, que era unha línea privada, estáse pasando a pública. Cando se pasa a pública, poderemos conectar o punto limpio, senón a obra era hipercostosa. Isto estuvo a punto de solucionarse na época de Melchor Roel. Na época de Melchor Roel houve unha negociación con Sogama e estuveron a piques de chegar a un acordo, pero Melchor naquele momento non quixo pagar, me parece que eran 2.000 euros, e
se romperon as negociacións e quedou a cousa sin amañar hasta a fecha de hoxe. Ben, o problema do suministro de enerxía eléctrica, que eu saiba, ia tamén no proxecto de reforma que fixo o BNG. Iba a pavimentación, iba o tema da enerxía eléctrica, iba o do contenedor e da ampliación para a zona de podas, e a instalación está, o que falta dar de alta o boletín. É o que falta. A instalación está feita. E senón, hai moi pouca coordinación logo e conversa coa empresa concesionaria. Respecto das podas, non fixeron ningunha mención do que teñen pensado facer de toda a maleza e todas as ramas que hai no camiño. Grazas. A ver, coordinación ca empresa de gestión, home, non sei, eu penso que máis non pode falar con eles. Só me falta que me meten en plantilla, porque falo constantemente con eles todo tipo de asuntos derivados das miñas responsabilidades como concelleiro de Medio Ambiente, e eu xa digo de mí mismo que son un concellal da merda, porque estou encarregado da basura, cousa que tampouco me importa. Pero, a ver, entendamos, Iria, non é un problema de descoordinación, non é, oye, enchufar la máquina, non é cuestión de eso. Hai unha línea que é privada significa que solamente pode facer uso desa línea ahora mismo o titular da línea privada, que non é o Concello de Viveiro. Nós, se queremos un ministro eléctrico, ou ben, pagamos unha instalación desde a última conexión hasta ali, que vale un pastizal, cartos que non temos, ou a línea se fai pública, co cual todas aquelas parcelas que esteñan ali que queren ter suministro eléctrico poden pedir, e como é un canal público de energía eléctrica, se poden conectar. No primeiro nodo que teñas de energía eléctrica te conectas e xa está. E referente ás podas, no seu momento, a súa compañeira, porque foi a líder dese proxecto das máquinas trituradoras, eu xa lle dixen naquele momento, esas máquinas trituradoras son de xoguete, non son operativas. Entón, se compraron 2 máquinas trituradoras, que está moi ben, trituran, pero non son operativas. Non son operativas, porque despois, isto ahora mismo, estamos nunha época que se genera moitísima poda, e se generan tamén moitísimos residuos, e aquí faría falta unha persona ali triturando, todo o tempo, triturando, e ahora mismo se acumulou por iso mismo, porque non hai, con esas máquinas a velocidade que trituran non son operativas. Eu xa expliquei como posición, cando compraron as máquinas dixeno, fíxeno público, vai a SAT se queres e miras. E a vosotros vos parecía moi boa idea das máquinas trituradoras, pero unha máquina trituradora en condicións vale moita pasta tamén, non esas de xoguete que compramos, que son de los Playmobil, que fai falta todo o día para triturar. E claro, retiraremos a poda como non pode ser de outra maneira, como pasa sempre. A parte deso, comentar que o Concello, toda poda que genere o Concello, vais a buscar unha solución alternativa que non levala para ali, senón levala para un punto de acopio do Concello, e a gestionaremos directamente para tratar de descongestionar o punto limpio, porque realmente o noso, cando podamos, como decía Vicente, no plan que temos de podas, se genera moitísimo e vamos a tratar xa de empacar e de mandar para outros sitios e triturar. Sigo co próximo. A colocación en Viveiro de 27 paneis informativos sobre as zonas con risco de inundación e desbordamento dos ríos constitúe, ao noso parecer, unha medida positiva. Non obstante, esta actuación debe ir acompañada de outras medidas preventivas como é a limpeza e o mantemento dos cursos fluviais. Neste sentido, o rego da Trasposta, no tramo que discorre por solo municipal aproximadamente uns 300 metros dende o lavadoiro da Ponte Labrada, presenta unha importante acumulación de vexetación e sedimentos, o que fai necesaria unha actuación de limpeza e conservación por parte do goberno local. Do mesmo xeito, compre insistir na necesidade de que Augas de Galiza proceda á limpeza do río Landro ao seu paso por Landrove, unha actuación que xa foi solicitada polo Concello de varios meses e da que ata o momento non se ten constancia de ningún avance. Por todo o exposto, o que rogamos é que se proceda á limpeza do rego da Trasposta e que se reitera ante Augas de Galicia a solicitude para que limpe tamén o tramo do río Landro por Landrove. Ben,
O tema de limpieza dos ríos leva unha programación, un plan. Ahora mismo atopámonos, como decía Vicente antes, nunha situación que no longo do ano, este mes é o que ten máis baixo o riesgo de inundacións, porque os ríos van secos. De feito, van directamente secos, todos os de Viveiro. Estás a facer, a traballar con vistas a facer en outoño, que é cando se supón que nos, como por histórico que temos, é cando máis auga levan os ríos e cando teñen que estar máis limpios. Entón, ahora mesmo estamos facendo o plan, facendo as propostas de gastos para ter todo preparado, solicitando permisos para no outoño proceder á limpieza dos ríos que son titularidade municipal. Antes do Brao se fixeron limpieza en Cantarrana, en Covas, en varios ríos. Despois do Brao se fará igualmente según está planificado. En referencia á Xunta, tamén sabemos que se fixeron limpeza en Pedebó, en Rego de Loiva, na Pedreira, na Trasposta e en Fontecova, nos tramos que son de titularidade da Xunta, porque estes cauces fluviales a Xunta fai o mantenimento das partes que lles toca a eles seguindo criterios técnicos dos técnicos da Xunta, que non son criterios políticos, son criterios técnicos, insisto. E nós sigamos insistindo que así se faga tanto no Landro como no resto dos cauces pluviales de titularidade autonómica. De acordo. Sí, sei que a Augas o que vai facendo ten unha programación, no? que teñen os técnicos e a que van seguindo. E a dúbida que me entrou, que non entendín ben, porque a miña comprensión non é boa, a ver, agora en serio. É mellor limpar entón o río cando ten máis caudal de auga que cando ten menos. Porque digo, o axeitado a mellor sería limpalos agora, que levan pouco caudal, e que en outono, que xa empeza a haber máis auga e máis caudal, e hai máis risco de inundación, pois que estean os ríos limpos. Sí. Está claro que non me entendicho que te tratei de explicar. Non sei se por a túa falta de comprensión ou porque me expliquei mal, non sei. Non dixen que fora mellor limpiálos en outoño. É limpiálos cando cheguen as augas, os maiores caudales, que estén máis limpios. Son cosas distintas. Son cosas diferentes. Que pensei que dicía que quería limpiálos en outono. Non, era só eso. Non acabei. Te expliquei que había unha previsión, hai que facer as propostas, hai que planificar, hai que encargar, hai que ejecutar, hai que facer todo isto para cando chegue ese momento, que no otoño, cando baixan os ríos con máis caudal de agua, estén o máis limpios posibles. Nada, sí, grazas. No outro. Pensei que estaba no terceiro, perdón. Nada, volvemos a traer o mesmo rogo que trouxemos no pleno pasado respecto ás sancións que foron impostas por mal estacionamento durante o reso. E nada, volvo a lelo porque no último pleno non se tiña esta información e entonces volvémoslo a traer a ver se agora pois xa se ten. E é debido a que, a grande afluencia de visitantes durante a celebración do reso e a falta de previsión do Concello de Viveiro provocaron un problema importante de falta de aparcamento, o que ocasionou numerosas queixas na rúa e nas redes sociais de veciños e veciñas que se viron na situación de ter que estacionar o seu vehículo en zonas non habilitadas, expoñéndose a ser sancionados pola policía local, como así foi nalgúns casos. Consideramos que resulta de interese xeral avaliar o impacto que a falta de planificación e de alternativas de aparcamento tivo sobre a veciñanza co obxectivo de adoptar medidas que eviten que esta situación se repita. Por iso o que rogamos coñecer é o número total de multas por estacionamento impostas durante o reso, do total o número de multas que foron impostas a persoas residentes do municipio e o importe total recadado como consecuencia destas sancións. A maiores de que dixeron que todavía non está informatizado logo que é o procedimento para as sancións na policía local, o que nos gustaría saber se a estas alturas se pode ter acceso a toda esta información, a esos datos ou non. Grazas.
Pois evidentemente aínda non se pode ter acceso a todos eses datos porque aínda ten Rosario sobre a mesa, que tamén tivo que disfrutar as vacacións, como ben dixen, e faltou e van polas 150, o cal non quere dicir que non señan máis. A día de hoxe van 150. Despois 10, se non me equivoco, sobre 15 esas de tráfico, despois 15 de venta ambulante, entradas ao casco 2 e cartéis que andan por aí, bueno, que vulneran a ordenanza de convivencia e limpeza, 1. En cuanto ás cuantías, é moi difícil de planificar eso, e máis, unhas poden facer alegacións, están en prazo das alegacións, unhas son de pronto pago, outras non, hai que reclamalas, e incluso os que se non pagan terán que ir por vía diputación, pero, claro, eso é moi difícil de cuantificar. Entón, a día de hoxe, unha non están rematadas todas e outra, esta é a circunstancia para valorar exactamente a cuantía que recaudatoria, se é o que queres saber. Vale, grazas. Xa. Porigueiro. Vale, algún rogo oral? Partido Socialista? Antes de empezar co rogo oral, se me permite, por alusións de antes do concelleiro de Medio Ambiente, tal como apuntaba, digo do tema da luz do Punto Limpo, porque eu antes do partido, o sea, do bigoberno, antes do goberno de coalición, pois eu levei ese tema xunto coa técnica de Medio Ambiente, que é coñecedora desto que vou dicir só un minuto. Intentamos por activa e por pasiva saber de quen era o transformador, primer punto, porque Sogama dicía que o transformador non era del. Entón, se o transformador non era del, sería do Concello. Non era de Naide. Ben, Sogama intentou no ano 2011 cederlle a Begasa o transformador, pero Begasa non o quixo. Entón, quedoulle a Sogama igual. Falamos cos de Sogama, falamos, atentísimo, por cierto, o delegado provincial da Xunta de Galicia de Industria, atentísimo, encontrounos o contrato inicial, o sea, a instalación de cando se fixo o Punto Limpo de Viveiro. A través da empresa Blanco Villar, intentamos por activa e por pasiva dar luz. Que pasa? Tal como apuntou o Martín, pedíanos, creo que eran 25 postes, desde o último enganche. Valíanos e cuánto. E a reparar o transformador, valíanos 4.000 e pico euros. Despois, cando entrou o bipartito, quero dicir eu, nós xa non levamos esa parcela. Despois o que fixaron eu non o sei. Pero a nós quedou-nos a asignatura pendiente, por iso quería explícalo, vale? Además de outras obras que se fixaron en ese período. Gracias. Pois este último rogo oral, este é sobre a curta de árboles na estrada das Nogueiras. Nos últimos días podemos comprobar, en este caso, de que o Concello está levando a cabo unha importante actuación sobre o arborado existente na estrada que comunica coas Nogueiras e co cementerio municipal. En este caso, é San Lázaro, o Pénjamo. Como se pode apreciar nas imaxes, que teño aquí, ustedes non a teñen, pero, bueno, ustedes xa as conocen, eu teño as aquí. Non se trata únicamente de labores de poda, tal como se anunciou, ademais, nas redes do Concello, por exemplo, non? Senón que se procedeu a corta de varios exemplares, o que está a xerar sorpresa entre a veciñanza. Queremos lembrar que cando o Partido Socialista estaba no goberno por parte do Partido Popular se criticou con dureza a actuación realizada no Parque Penas Peón, chegando a cualificadas de tola. A pesar de que naquelas cortas estaban avaladas por indicacións técnicas debido ao mal estado de algunhas árbores enfermos e ao risco que se supoñía para a seguridade das persoas, xa que en varias ocasións xa houbera algún susto de caída de polas. Agora vemos que é o propio Partido Popular que está a realizar unha actuación parecida. Somos coñecedores de que existe un proxecto xa licitado e asignado para a mellora do asfalto desta estrada, pero consideramos que a veciñanza merece coñecer se esa tala corresponde aos criterios técnicos de seguridade ou das necesidades propias da obra. Por iso rogamos ao equipo de goberno que explique que informes avalan esta situación, cantas árboles está previsto cortar, cales son as razóns que a justifican e se está prevista a reposición dos exemplares eliminados por novas plantacións. Gracias. Moi boas.
Aos veciños e veciñas tanto de Pénjamo e San Lázaro explicouse iso que se iba a facer na obra. Vale. Mira, aquí temos un informe do Consorcio Provincial dos Bombeiros que pon: na actualidade as árbores de gran porte atópanse situadas dentro da zona de rodadura do vial, o que impiden o paso simultáneo de dous vehículos, circunstancias que dificulta unha rápida intervención dos servicios de emerxencia, no caso de ser necesario. Indicar que na zona existen edificios de viviendas, así como viviendas unifamiliares. Polo tanto, enténdese de por parte deste servicio que a tala das árboles melloraría considerablemente o ancho da zona de rodadura do vial e tamén melloraría a posibilidade de rapidez de actuación en materia de emerxencia. Os árboles solo se van cortar hasta a entrada de Saltoalbitres, que era o que nos piden. Si arde un piso en San Lázaro, o camión que ten que entrar para apagar ese incendio non podría entrar. Eso explicámoslle a moitos veciños. A moitos, tanto de San Lázaro como de Pénjamo. Hai algúns vídeos que andan que o único que fan é engañar a veciñanza, que algunha que foi gravar hoxe aínda escoitou algo polas ventanas. Solo se cortan hasta a entrada de Saltoalbitres para que o camión dos bombeiros poida entrar. Non se van cortar hasta as Nogueiras, iso é unha gran mentira. Solo se van cortar hasta a entrada do cruce de Saltoalbitres. A mí o que me parece sorprendente é que un grupo sempre nos pida accesibilidade. Hai que facer accesibilidade. Pois iso que estamos a facer. Que quedaba bonito? Sí. Non digo que non. Non son árbores autóctonos, son plataneros. Vamos no Xardín de Pénjamo, vamos plantar árboles pero autóctonos. Claro que vamos repoblar. Vamos poñer accesibilidade. Este é o proxecto que vamos facer para as viviendas de Pénjamo, San Lázaro e Saltoalbitres. Hai moita xente que vive ali. Se arde un edificio, queimase enteiro, de arriba a baixo. Eu penso que tamén hai que mirar esas cousas, é moi importante. E se non lo dicen os bombeiros, teremos tamén que facer caso aos bombeiros. Temos todo informes favorables. Había árboles enfermos. Algúnha foto que sacou vostede ao lado das escaleiras están huecos polo medio. Entonces non engañemos á veciñanza. Non se van cortar todos os árboles. Solo se vai cortar desde a entrada da gasolinera ata a entrada de Saltoalbitres. Solo eses. Bien, eu estaba agora falando con Iria, porque eu sentime ahora mismo aquí mi madrilla, como se me estuveran botando unha bronca bárbara. Eu nin dixen se se van cortar todos, nin dixen nada, expliquei un feito que está ocurrindo, ademais, en este caso, avalado por as publicacións do propio Concello na páxina do Concello. Do día 31 de diante vaise proceder á poda. Eu por iso preguntei se poda significaba cortar polo pé, que pode ser, non o sei. Non estou versado na materia. Por iso, dicía eu, se algún documento, algún informe técnico estaba dicindo que os bomberos avalan eso, me parece moi ben. Perfectamente, porque se hai mañá un sinistro e non podemos pasar, temos un problema. Por outro lado, de onde acaba a intersección da Ponte da Vía, que vai para Saltoalbitres, ata as Nogueiras, por aí pasa o camión de bombeiros. Pregunto. Non o sei. Pregunto, non o sei, porque hai árboles aos dos lados, que efectivamente un coche, cando contra outro coche, hai que meter entre os árboles, que tampouco, claro, cando plantaron iso, fai 80 ou 90 anos, daquela pasaría un coche de cada 2 anos, pero agora pasa un coche de cada 2 segundos, ou cada minuto. Hai moitas viviendas por ali, tal como aponta usted, o sea, viviendas familiares, os edificios de antes, que efectivamente hai que preservar. Como cando fora da carpa de Semana Santa, que non pasaba para dentro de Maía, e houve que deixar os 3 metros e pico reglamentarios, e non pasou nada. O sea, esa é a cuestión. Pero eu pensei que usted me estaba a min riñindo aquí, sabe? Claro, como estaba así a dous, non sei. Gracias. Como ben di, ao outro tramo das Nogueiras non se toca porque se arde unha casa, que ojalá que non arda, tanto en Pedeboi como nas Nogueiras, entra por San Francisco. Perfecto.
Vale. Perfecto. Algún rogo máis? Oral? Sí, Benegán. grazas. Madre mía, eu aquí teño que dicilo, a mí fai moita gracia porque o Partido Popular está a defensiva co Bloque, que é unha pasada, ou comigo personalmente, eu non rollo a naide. A señora alcaldesa antes que dicía que estaba obsesionada con ela sin dirixirme a vostede pa nada. O tenente da alcaldesa que lle pregunto por un caudal para saber se iba a ser no Brao en outono, e contesta a defensiva. E agora o concelleiro de obras, en vez de contestarlle ao compañeiro do Partido Socialista, contéstame a min. Pero, en fin, eu antes comentaba dun veciño de Viveiro que tiña un almacén ali logo montado nunha finca, e o que sí que estamos recibindo queixas é na zona en San Pedro, onde sí que ten o almacén a empresa organizadora do Reso, o que era a nave de Alco logo, para entendernos, que sí que, a ver, eu son consciente de que esta semana estiveron todo o tempo logo facendo viaxes, pero que polo visto que están os elementos por ali fora todos estrados e que a imaxe é bastante lamentable. Entón, o que sí que nos gustaría saber é se o Concello acordou algún tipo de plazo coa empresa logo de recollida, e, bueno, se se lles pode pedir que axilicen tamén, bueno, que poñan aquelo decente. Grazas. Alguno máis? Non? Vale, pois levantas a sesión.